Presidente, quero empezar por manifestar o apoio a esta proposición non de lei que presenta a Alternativa Galega de Esquerda e vou aproveitar a intervención para explicar o sentido da miña enmenda. O sistema que empregan estas contratas para abonar os salarios é o dos denominados puntos baremos que adxudica os traballadores e traballadoras obxectivos individuais que nas 8 horas de xornada son imposibles de cumprir. Co paso dos anos, os puntos mínimos aumentan impedindo que poidan librar os 2 días seguidos que establece o convenio colectivo. Desplazamentos por toda a provincia con xornadas de 11 e 12 horas diarias, incluídos os sábados. E todo isto sen cobrar o salario legal do convenio. A maiores teñen que pagar o gasóleo e as comidas. A perversión do sistema complétase coa compensación de puntos entre os sucesivos meses. Cando un mes non alcanzan a producción mínima, descontalles esta cantidade nos meses seguintes, rematando moitas veces en despedimentos. No mes de marzo, Liteica, na Coruña, despediu 2 traballadores máis a consecuencia do abusivo sistema de producción que se exixe ao personal, atribuíndolles baixada voluntaria da productividade. No acto de conciliación no SMAC, o pasado 20 de abril, a empresa Eu entendo que ao Partido Popular lle importe pouquísimo o que lle está pasando aos traballadores de Telefónica ou a calquera traballador galego, pero por respeto aos traballadores, por favor, non atendan, pero guarden silencio. No acto de conciliación no SMAC, o pasado 20 de abril, a empresa recoñeceu a importancia dos despedimentos, polo que implícitamente estará recoñecendo as irregularidades do sistema de producción imposto por Telefónica o arbitrario das sancións que as contratas e subcontratas aplican ao personal. Despedimentos exemplarizantes, xa que sempre cumpriran coas tarefas que se asignaban, aínda que para acadar os mínimos de productividade que lles exixen, vense obrigados a traballar permanentemente por riba da súa xornada laboral e sen cobrar ademais o salario legalmente establecido. Outra das cuestións fundamentais para eles e elas é acadar fórmulas para restringir a súa contratación en cadea, pois a atomización do sector nunha multitude de pequenas empresas de reducidas dimensións e a masiva utilización dos falsos autónomos é un dos factores que está na fonte da precarización que padecen. O persoal das empresas que forman o segundo grado de súa contratación teñen que aboar do seu propio peto os gastos de transporte. O obxectivo dos traballadores e traballadoras é acadar a limitación ao primeiro grado de súa contratación descendente, ben a través do propio convenio colectivo da empresa principal ou a través de acordos específicos coas principais contratas ou nos convenios provinciais. Que se permitan estas situacións de ata 3 niveis de súa contratación demostra a pouca preocupación que ten este goberno por garantir eses servicios básicos para a comunidade. E demostra tamén, e fundamentalmente, a falla de compromiso do goberno galego co emprego de calidade e a defensa dos dereitos da clase traballadora. Dos 80.000 traballadores que chegou a empregar Telefónica en todo o Estado, na actualidade só conta co alrededor de 20.000, que non adoitan ocuparse dos labores da rúa. O resto do persoal Telefónica foi nos sustituindo por contratas, subcontratas e falsos autónomos. Telefónica externaliza para abaratar custes a conta de explotar os traballadores e as traballadoras. Dos máis de 1.000 traballadores e traballadoras que se poden ver afectados en Galiza, cerca do 30% é persoal autónomo. Tamén é fundamental, polo mesmo motivo, garantir a subrogación dos empregados e empregadas en caso de cambio de contrata. É un elemento importante para evitar a sustitución fraudulenta dunha contrata por outra e dotar de estabilidade a este colectivo de traballadores e traballadoras. O volumen de averías sen resolver e as reclamacións dos clientes chegase a tal nivel que a CIGA que tuvo a Telefónica contratou esquirois durante esta folga e a CIGA tuvo que denunciar xa a suplantación do persoal durante a folga. Telefónica tivo uns beneficios próximos aos 4.000 millóns de euros o ano pasado, pero explota de xeito indecente e co apoio da Administración galega a quen fai o seu traballo, levándoos a esta situación intolerable. Polo tanto, apoio, reitero o meu apoio a esta proposición non de lei e espero que a Alternativa Galega acepte esta emenda que intenta pechar un pouco máis as reclamacións dos traballadores e das traballadoras de Telefónica. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego.